O luns 25 será o día grande dos San Marcos coa feira cabalar e a exposición de maquinaria agrícola en San Lázaro. A pesar das malas previsións meteorolóxicas, agárdase gran afluencia de asistentes ante o elevado número de participantes inscritos xa nos distintas categorías do concurso de cabalos. Como anticipo, o sábado terá lugar a Ruta Cabalar Portus Apostoli. Digamos que aquí temos a nosa feira cabalar, que é o luns ca exposición de maquinaria agrícola, que, bueno, para nós é o día forte de verdade, onde ves pues a curiosidade de ver igual a un abuelo co pai, co neto, que eso non se pode perder, non? De feito, pois ainda falaba ca persoa organizadora, que a cantidad de xente que se está apuntando realmente ao concurso cabalar, non? E despois tamén esa ruta cabalar, donde sempre aproveitamos que pase por algo que levamos reivindicando moitos anos, como o Portos Apóstolo e o Camiño de Santiago, que xa hai apuntado sobre 60 cabalos, todos pendentes, lóxicamente, do tempo, que foron, pues, iniciativas do departamento de reforzar un poquinho máis esa cultura, esa tradición cabalar, esa feira, non? A nota musical correrá a cargo de destacados grupos tanto do panorama galego como a nivel internacional, entre os que destacan De Vacas ou Dr. Queen. Non pode faltar, como todos os anos, a orquestra de referencia para a Vilanoiesa. Bueno, intentamos facer un programa na que entren todo tipo de actuacións para todos os públicos, destacando, lóxicamente, as actuacións de grupos galegos, como pode ser De Vacas, como pode ser Ailá, a nosa orquesta, que para nós é a mellor orquesta de Galicia, como é París de Noia, e tamén intentando meter algún concerto que, aproveitando que estaban de xira os arxentinos tributo a Queen, Dr. Queen, poder telos en Noia, que será o sábado das festas, non? Completa o programa a gran foliada do domingo no que distintos grupos de gaitas e a banda municipal sairán de varios puntos de Noia para reunirse na Alameda.